Ben, para finalizar vamos pechar estas 31 xornadas de equipos directivos. Simplemente dúas verbas. O que interesa é escoitar aquí as autoridades que están connosco. Simplemente dúas verbas. Organizar un evento como este para unha persoa que simplemente é un mestre, un director ou para unha xunta directiva, pois ten aquela complexidade, non? Si quixera pedirvos disculpas por todo aquela imprevisto que saiu mal, como o acto de inauguración que empece 25 minutos máis tarde, non? Realmente hai unhas persoas que teñen confirmada asistencia e logo non asisten, pero eu son o responsable da actividade, polo tanto, teño que pedirvos disculpas por ese retraso, non? Vexo que, de todas maneiras, antes, para que nos coñecen a actividade, esta xornadas tiñan a tradición de facerse o xoves pola tarde, todo o día do venres e o sábado pola mañá. Cambiamos este ano o modelo para ver se captábamos máis xente. Sí que captamos máis xente, pero vemos que o venres pola tarde pasa o mesmo que o sábado pola mañá. Pero bueno, habrá que darlle outra volta. Simplemente quería darvos as grazas por asistir a estas xornadas, grazas pola confianza. Cubrídeme a enquisa, por favor, a enquisa é imprescindible. Estas xornadas foron feitas en función das vosas peticións do ano pasado. Agora veremos se foron de vosso agrado, se non. Interésame moito que seades críticos, vale? E gracias por asistir. Gracias ás autoridades que temos hoxe aquí connosco, as que tiveron o día da inauguración onte. Gracias ao meu equipo, a miña xunta directiva, gracias por estar aí sempre comigo. Bueno, simplemente vou dar paso a palabra aos autoridades aquí presentes. Primeiro, de nada, quero agradecer a presencia hoxe aquí o inspector don Fermín Álvarez Lata, unha persoa que sempre manifestou un compromiso con esta asociación, con estas xornadas, e sigue manifestando ese compromiso. Por lo tanto, moitas grazas. Dou paso ao señor Fermín Álvarez Lata. Boas tardes a todos. Sí. Vamos a ver, efectivamente, por lo que acaba de decir Antonio, teño que confirmarlo plenamente. Pero antes quero dar as gracias a Antonio por invitarme e quero felicitar por esta labor que está facendo a Asociación de Formación de Equipos Directivos. Vexo que hai caras coñecidas que me vou a repetir en moitas cousas que me oiríades en anos anteriores, pero insisto en que para un inspector, e creo que para calquera autoridade educativa, o contacto cos equipos directivos é fundamental. Por lo tanto, estas xornadas de formación, estos contactos son moi productivos. Efectivamente, como decía Antonio, pois sí, é certo que estou desde fai moitos anos comprometido con esta asociación. Pode facer, pois, quizás 28 ou 30 anos que viñen aquí a primeira vez a clausurar unhas xornadas, non me acordo de cales eran, pero era a primeira vez que viña inspector novato e, bueno, algún delegado provincial ou algún inspector ou inspectora xefa que se lle presentou un imprevisto e que dixo vamos a coller o inspector máis novato e máis pardillo e que vai ali. Pero desto fai 28 anos exactamente. E desde entonces prácticamente pois nun momento ou noutro, na inauguración ou na clausura, pois casi sempre anduven por aquí. Encantado de estar con vos outra vez. E eu agora non son ningunha autoridade educativa. Aquí o gran amigo Indelecio
Pois, sin amigos, sí, pero botoume fora fai 5 anos. E entonces, claro, eu xa non son autoridade, cando Indalecio me botou fora, agarrei unha depresión de cuidado. E Indalecio sabio perfectamente. Tuve a sorte que, bueno, acompañado de mala sorte para outra persona, de que era vicepresidente da Asociación Nacional de Inspectores e a presidenta, pois, por motivos de enfermedad, que gracias a Dios pois hoxe volvo a estar perfectamente, pero naquele momento tuve que deixar a presidencia e tuve que coller eu como vicepresidente en activo, tuve que coller a presidencia. E iso salvoume desa depresión, porque eu estaba tan deprimido que estaba disposta a que se Indalecio me volvía a admitir, eu volvía para ali, encantado de la vida, con 70 e pico anos, pero bueno, encantado de la vida. Quero dicir que, gracias a coller a presidencia da Asociación Nacional de Inspectores, a depresión tuvo que aparecer, porque ademais ocorreuseme propoñerlle ao Consello General da Asociación Nacional de Inspectores a programación de un congreso en Lisboa. Por que en Lisboa? Porque no ano 2019 os portugueses, o sistema educativo portugués, no informe PISA pegou un subidón impresionante. Pasou de estar nos últimos puestos a colocarse de terceiro ou cuarto puesto. Entón animeime e, claro, programar un congreso coas autoridades educativas de outro país é algo moi difícil. Portáronse comigo de maravilla, o congreso estaba programado para Lisboa, para conocer o sistema educativo portugués, e estaban como ponentes, evidentemente, pois o secretario de Estado, que despois, aos 2 meses do congreso, pasou a ministro de Educación de Portugal, estaba o inspector xefe de toda a Inspección Educativa de Portugal, e estaban o consejero da Embajada Española en Lisboa, ou sea, estaban todas, tiñan como ponentes a todas as persoas relacionadas co sistema educativo portugués. O congreso tuvo que suspenderse en Lisboa porque veu o COVID, e o COVID impideu a celebración do congreso e meteu ao presidente da asociación, ao presidente da ANIE, no hospital moitos días, moitas semanas, e ao borde de marchar para lá. Entón o congreso suspendeuse en Lisboa, pero despois, un ano máis tarde, celebrouse na Coruña e creo que foi un éxito tremendo. A Asociación Nacional de Inspectores sigue facendo congresos e ora a Xunta Directiva acabamos de organizar un en Málaga con un tema que eu creo que vos preocupa a todos, por iso comento esta historia. A inspección educativa ante as dificultades emocionales do alumnado. Eu creo que todos como cargos directivos estades moi preocupados polos efectos que están causando as redes sociales e as novas tecnoloxías nos alumnos, sobre todo, de última etapa de primaria e secundaria. No congreso este de Málaga tivemos, eu levei comigo a un magistrado, Vázquez Taín, que o acompañeino a moitos congresos, leveino por moitos sitios, España adiante sempre me deixou quedar moi ben, e en Málaga tamén, pero aparte de levar a un magistrado en donde nos puxo o corriente do que pasaba coa xuventude que tedes vos nos vosos centros, pois aparte deso, fixo dunha maneira moi entretenida e moi válida. Pero aparte deso, tiñamos personas da Universidade de Jaén que falaban dos problemas emocionales dos alumnos, e tiñamos a un membro do equipo de Celso Arango, que supoño que vos sonará a todos, como o director de un programa no que interveñen 2 hospitais de Madrid que están facendo unha labor impresionante e que están chegando a unhas conclusións que por unha parte nos poñen tristes, sobre todo a vos, cargos directivos, e a nós inspectores, e por outra parte nos abren os ollos porque están descubrindo unhas medidas que están resultando moi efectivas. Entón, quero dicir con isto que,
o querido Indalecio despideume, pero funme entretenendo con estas cousas. Pero, a pesar da despedida de Indalecio e a pesar destes traballos coa Asociación Nacional de Inspectores, seguín estando en contacto porque Antonio sempre me invita a estos actos. Eu encantado de volver a ter contacto con vos e a vosa disposición para a pouca axuda ou moita axuda que vos poidera presentar en algúns casos concretos, a pesar de que, repito, non son ningunha autoridade educativa, pero encantado de estar con vos. A continuación toma a palabra o director do CFR da Coruña, don Emilio Veigarrio. Estimado, non eres autoridade educativa neste momento, pero o que tuvo retuvo, eso sin duda ninguna, e despois de tantos anos con nós, evidentemente esa pegada queda, e creo que mentras podas seguirá quedando. É un placer seguir contando contigo polo que me corresponde, porque tamén tuve a responsabilidade durante varios anos de poder contar con vos. Bueno, todo se acaba. Boas tardes a todos e a todas de novo. Todo ten un principio, todo ten un fin. Onte parece que non pasou tempo, xa 2 días enteiros aquí, e sin dúbida creo que podemos considerar, eu fun partícipe máis hoxe que onte, pero creo que podemos considerar que o esforzo por parte da asociación e a vosa presencia e permanencia nestas 31 xornadas valeron a pena polo que fomos comentando, polo que fuchedes transmitindo. Pola miña parte, como director do CFR da Coruña, manifestaros a miña satisfacción por ter estado aquí con todos vos, disfrutando destas xornadas, disfrutando da formación, disfrutando do café, disfrutando dos momentos de encontro. Estas xornadas non solamente buscamos porque me sinto na casa, formación, que sí tamén, pero o que fundamentalmente buscamos é ese momento, ese punto de encontro que ano tras ano seguimos mantendo. Creo que é de agradecer enormemente a Asociación de Centros Públicos da Cidade de Coruña, a Antonio e o seu equipo de traballo e a todos todas, e logo, por suposto, a participación de todos os que estuvechedes. Estades algunhas caras repetides, este ano eu comentaba coa xente coñecida que vin tamén bastantes caras novas, e iso é importante e interesante pensando nun futuro. A verdade que cada vez que chego aquí a Mariñán para acompañaros e compartir con vos, pois veño cheo de alegría e veño contento, e sobre todo a veces, ou en xeral, máis ben, veño con sentimentos encontrados. Foron moitos anos organizando e xestionando estes encontros, estas xornadas, pero e agora como invitado, pero todos eles son sentimentos sempre moi positivos. Tan solo é para non demorar moito, son estas horas dun venres de tarde que xa dice moitísimo, emprazaros para dentro dun ano e que saibades todos e todas que o CFR está a servicio do profesorado. Moitísimas gracias. E para finalizar, toma a palabra o xefe territorial, don Indalecio Cabanaleira. Boas tardes, miñas donas, meus cabaleiros, queridos amigos e amigas, sobre todo, moitísimas grazas por estar un venres a estas horas aquí con este día. A verdad é que é de agradecer, nunca pensei atopar tantos. Temos un día espectacular, estamos nun entorno espectacular, a verdad que todo se presta, pero por riba de todo o único que hai detrás de todo isto é a vocación. É a vocación de facer un traballo, é a vocación de sentirnos necesarios, e por eso pois sacamos tempo das nosas familias, quitamos tempo dos nosos amigos, e nun día como hoxe pois é a única explicación que se pode ter de estar aquí unha palabra, vocación. Con respecto a Fermín, eu creo que todos sabemos que sempre a unha nai, a un pai, a unha mestre, a un mestre, sempre o recordamos. Entón, Fermín é como ese mestre para min que nunca esqueces. É un dos máximos culpables de que eu, despois de 13 anos dende 2011, hoxe siga aquí. E, por suposto, quero deixar clara unha cousa, nunca o votei. Tívose que ir.
nunca tería o atrevimento de votar a alguén que está moi por riba de min, moitísimo, moitísimo máis en educación do que eu chegaría a ser nunca, inda que voto outros 13 anos máis aquí. Fermín non vou a decir o que é, de feito está xubilado desde hai moito tempo e sigue aquí, é por algo. O cariño que de él me indican cando vou polos centros e non me preguntan, oye, bichas a Fermín? Outro día me decían que estaba facendo, por certo, ximnasia polas mañás. Xa estamos falando aí, dixo, non sei se será que a intención de volver, igual está poñéndose en forma. De todas maneiras, que era polo que eu quería falar de Fermín, cando dixo que eu o votei, quero que saibades que o primeiro que me pasou pola cabeza, e así yo dixen a él, foi establecer, e creo que era unha boa idea, e sigo pensando, establecer un grupo, chamemos de persoas en educación, de aqueles postos significativos, pois dende un director de primaria, un director de infantil, un profesor, unha persoa do CCR, un inspector xefe, un inspector e tal, xubilaos que sigan aportando e manter con eles unhas reunións pois mensuais ou cada 2 meses e sentarnos simplemente a charlar de educación tomando un vaso de viño bueno, está mal dito, tomando un vaso de auga, non? Mellor. Tomando un vaso de auga, inda que íbamos a tomar o viño, evidentemente. Pero sí me gustaría, e ofrecinllo, e dixenlle forma o equipo, porque quería, e sigo querendo, de feito, non será nin a primeira vez que o chame desde que está xubilado, para pedirlle consello por algo, e creo que de verdad que ese consello que sería de xente experta é algo que non debíamos de permitirnos perder xente ca capacidade como pode ter pois unha persoa como Fermín, como José Antonio Gaio, como algún máis que se me pode vir á cabeza, Fernando del Pozo, etcétera, etcétera. Creo que en algún futuro pois xente que poda estar á dereita desta mesa ou sentados por aí, non? Creo que de verdade era algo que deberíamos de pensar, porque é triste perder ese contacto, non? Inda que nos seguimos mantendo, pero que é moi necesario, igual que estes contactos que mantedes precisamente a raíz destas xornadas. Bueno, entrando un pouco no tema, agradecer a dirección dos equipos directivos da Coruña a invitación. Antonio, moitísimas grazas. Fermín, grazas por estar hoxe aquí. Emilio, e a todos e a todas. Desde a época de Antonio, donde vai, despois estivo Venancio, despois Natalia, despois estivo Emilio, Celemín, e agora nos últimos 5 ou 6 anos leva xa, non, Antonio? Pasache xa a pandemia e todo. 5 anos, sí. Pois levades facendo un traballo espectacular. Un traballo no que, bueno, tedes, tamén é certo, o mellor e o máis preparado alumnado que podemos atopar. Son ni máis ni menos que os directores dos centros educativos de infantil e primaria, neste caso, tanto do rural como das cidades que representades, como de todas as vilas. Pois digo que sodes para min o mellor e máis preparado alumnado que unha sociedade pode ter. Sodes os docentes que vades a formar cos vosos coñecementos e valores a nosa sociedade, evidentemente. Daí a grandísima importancia, porque, repito, ainda que sea redundante, sodes realmente os garantes desa sociedade. Todos esperamos que os coñecementos derivados destas xornadas pois teñan unha proxección na mellora tanto social como educativa, que creo é polo que a gran maioría de vos estades aquí. Fermín falaba de ciberacoso, podemos falar de moitísimas cousas, agradecer neste momento pois tanto a inspectora Isabel polo tema de xestión de centros, como a Mónica Santiso, a nosa subdirectora co tema de protección de datos, a Balbino Fernández, o noso xuiz polo dereito de familia, a Beatriz Pacios, de Fiscalía de Menores o Asentismo Escolar, e a Mariana Moares, profesora esta igual que Figo e poucos así, Figo, que me recorde,
e Xuster e algún máis, que xogaron no Madrid e en Barcelona, nos dous. Ela tamén, da Comunidades de Profesores de Aprendizaxe, non? Moitísimas grazas a todos eles por a súa inestimable colaboración. Estou convencidísimo de que soupeche de sacar o mellor de cada un deles e eles o mellor de cada un de vos. Non me quero estender, son unhas horas complicadas, pero tampouco quero pasar a oportunidade. Sei que estades todos bastante nervosos, é lóxico, nos mesmos tamén. Os primeiros inspección educativa. Por certo, aproveito para mandarvos un abrazo en nome de Rubén. Non pode estar aquí o xefe de inspección por motivos de traballo. Tivo que estar en Santiago toda a tarde e chegou baldao. E ademais está con un trancazo encima de cuidado. Pero que vos manda unha garimosa aperta a todos. Non quero tampouco sair daqui sin falar un momento pois do que é o tema da escolarización. Creo que nos ten a todos moi preocupados. Seguimos a estas alturas sin saber que é o que vai pasar, fundamentalmente en esas escolas no rural, no que só hai unha. E claro, temos unha, 12 alumnos, temos unha, 20 alumnos ou 21, non podemos sacar vacantes, a inspección non deixa sacar vacantes porque hai unha normativa que di que non se poden sacar vacantes, estamos todos á espera. Se nós estamos fastidiados, non me quero poñer no pelexo das familias, claro, ti ahora mismo estás con un neno, unha nena, polo tema da conciliación, é por todo, non? Sin saber que é o que vamos facer. Que imos facer con estes nenos? Dende aquí, en nome da Consellería, quero trasladarvos tranquilidade. Vamos esperar, casi con certeza, que pasen as subsidiarias. Ahora, o 15 de maio, colocaremos o noso cartel non visible desde o exterior. Colocaremos o noso cartel cos admitidos. Posteriormente teremos as subsidiarias e daremos solución a todos e a cada un dos asuntos, vale? O sea, que tranquilidade ás familias que o imos resolver. Bueno, pouco máis teño que decir. O único, eu sempre o digo, non? Os profesores de infantil e primaria, eu son de formación profesional, como ben sabedes, eu sempre digo que eu podo ser un profesional. E cando din as clases de soldadura, pois quixen ser un bo profesional. Pero creo que sempre teremos esa espiniña con nós cando miramos aos profesores de infantil e primaria, igual que outras especialidades, como matemáticas, etc., non? Ou bioloxía, ou eu veño dunha enxeñería. E sempre digo, joder, a nós sempre nos quedará, e moitísimas veces con razón, o vacacional. Pero eles son vocacional. Non hai duda que se en algunha parte do ensino hai vocación en infantil e primaria. Eso creo que todos o temos clarísimo. O que facedes desde as pequenas escolas unitarias ata os CEIPs, os CPIs, os centros de educación especial. Esta semana estive nun e a verdad que saín abrallado. Das oportunidades que lle están dando a eses nenos e a esas nenas nun aprendizaxe de formación profesional encamiñado a súa vida adulta, a que podan ser persoas que podan vivir do seu traballo, eso é espectacular, pero espectacular de sacarse o sombreiro. Entón, todas estas situacións que un vai vivindo no día a día, cando está con, gústame a verdade o contacto con todos vosotros, con algúns dirán, joder, leva a mellor 4 anos sin vir, pero claro, que sois 600 e pico centros que teño na provincia, e claro, nin as 24 horas de día e outras 24 de noite chegan, porque non das. E nada, decirvos que un ano máis, como o do león, non? O do coxo e o león, que lle decía o león ao coxo, colle outro que a mí me te seguro. Pois, Antonio, direiche un ano máis, cando sea así, pois, para min será sempre un placer vir aquí. Para min é un placer estar con todos aquí neste paradisíaco lugar. Non me podo ir tamén sin agradecer, empezando a Diputación e, sobre todo, ao persoal da Diputación, o que traballa aquí, por facernos todo tan agradable. Enhoraboa para todos, e o noso agradecemento á Diputación, á Universidade da Coruña, ao Concello da Coruña
e a nosa consellería. Moitísimas grazas a todos e a todos, e repito como todos os anos hasta que vos aburrides. Sin ti non soy nada, Amaral. Me vades escoitar todos os anos. Sodes os culpables de que leve 13 anos aquí. E teño moi claro, non só falo dos de Coruña, Lugo, Ourense e Pontevedra, porque moitos da Coruña acabades en Ourense, moitos de Ourense vides para a Coruña. E ao revés, o sea que aquí directores poden cambiar, de feito estou vendo algún que xa vin en 3 sitios de director, e xa o coñezo. Nada máis, simplemente eso. Moitísimas grazas. Pois nada, damos por pechadas estas xornadas e moitas grazas novamente e o gallá nos volvamos a ver, se non é nestas xornadas, noutra formación. Moitas grazas.